Que tal, meus amigos, como levan o confinamento? Confío en que ben. E lembro-lles unha vez máis que aquí teño un amigo que os quere moito. Hai un escritor do que eu creo que non nos deberíamos esquecer xamais, é don Gonzalo Torrente Ballester. Eu queríalle moito a don Gonzalo sobre todo, pois, o admiro moito como escritor e como persoa. E don Gonzalo tiña tamén un vínculo con Fene importante. Non esquezan vostedes, por exemplo, que a última gran homenaxe que se lle fixo a don Gonzalo se lle fixo aquí en Fene, no paseo marítimo de San Valentín, por iniciativa do Concello. E hai moitos máis lazos que o unen con Fene. Entre eles unha cousa que igual algún dos vostedes recordará, que era o famoso Chalé das Pías. O Chalé das Pías era de familiares de don Gonzalo Torrente. Eu xa non recordo a construción, pero sí que conseguín unha foto del, dese chalé, e cando Carlos Casares e Maseu lle dimos a don Gonzalo fíxolle unha ilusión tremenda. Pero ademais, por certo, estoulles falando, e está aí na ventá o merlo que me ven ver ás veces. Pero non sei como virar a cámara para a cámara do iPhone, vamos, para que vostedes o poidan ver. Pero lle digo hola de parte de todos vostedes. Decíalles que don Gonzalo os vínculos con Fene son moi grandes. Fíxense vostedes a importancia que ten a saga dos Barallobre en la saga Fuga de J.B. Libro no que está tamén, por certo, Magalofes. E despois hai personaxes como, por exemplo, Lola Cigarrera, que aparece na triloxía de Los gozos e las sombras, que está inspirado nunha señora que viña sempre invitada a unha casa de Perlío ás festas. Hai moitos anos. Pouco máis sei, pero quizáis algúns de vostedes saiban quen era aquela señora que efectivamente traballaba na fábrica de tabacos na Coruña. E voulles contar unha anécdota que era algo que a Carlos Casares sempre lle gustaba recordar, que don Gonzalo tivo o Nobel moi cerca, pero non quixo pelexar por el. Cando o presidente da Academia Sueca invitou a don Gonzalo a dar unha conferencia en Suecia, sinalando claramente para o Nobel, el xa era moi velliño e non quixo ir. E saiu cunha salida daquelas súas, así como falaba, que parece que o estou escritando ainda agora. Eu, como lles digo, queríalle moito. Entón, eu dicía, don Gonzalo, igual lle dan o Nobel, e dicía, me dan el Nobel, e si por culpa de mi neno me secuestran un nieto. Claro, esa era a salida del, pero detrás de todo eso estaba a tristeza. Don Gonzalo era un home triste, profundamente triste. Léano. Moitas gracias e un abrazo moi forte.